Bueno, eu creo que a primeira presentación que a verdade que foi para min pois moi agradable escoitala, porque me conecta con moitas cousas que vou decir eu aquí. Estaba dicindo eu, para que vou falar agora despois do que dunha maneira globalizada se expuxo antes, non? Se cadra o interese que ten é o relato en primeira persoa ou eu como testemunha de moitas cousas que se dixeron aquí, coas que estou moi de acordo. Bueno, tomei a molestia de redactalo porque así creo que condensamos moito mellor, e se pode pois despois abrir un coloquio, pois podemos explayarnos naquelas cousas que máis vos chamasen a atención, non? Entón, bueno, hola a todas e a todos. Quero antes de nada agradecer á Mesa polo convite, sobre todo pola organización deste encontro tan necesario, nunhas datas tan cargadas de simbolismo. Eu creo que é unha excelente forma de darlles contido reivindicativo para que non caian no silenciamento ou mesmo no testemuñalismo. Antes de nada, quixera rebaixar pretensións en torno ao título de Como enfrontar os problemas dunha crianza en galego, porque, bueno, non son sociolingüista, nen son estudoso da lingua, nin siquiera penso, como quedou claro na primeira intervención, que a miña condición de pai xustifica a miña presenza hoxe aquí. Acaso, vítima de acoso por razóns lingüísticas na infancia, na adolescencia, de maltrato institucional, polas mesmas razóns como supoño que moitas de hoxe pasastes, non, dos que estades aquí. Conceptos que sabiamente expón Miguel Carnota, dos que penso que deberíamos tomar boa nota de cara a dotar de contido mesmo os plans de convivencia que se redactan nos institutos galegos, e que poderían deitar algunha conclusión importante. Son, iso sí, por dar algún dato máis que poda axudar a contextualizar, educador social de profesión, aínda que actualmente sexa profesor de FP, da familia profesional de servicios socioculturais e a comunidade. Considérome, en todo caso, unha voz, nin máis nin menos, para opinar de como fomos atopando Paula, que anda por aí atrás, a miña parella, e máis eu, respostas a diferentes problemas que fomos diagnosticando e enfrontando, sen como vos, os que teñades fillos e fillas, tamén saberedes, pois apenas axuda, non? Aproveito para dicir que o feito de que este hoxe aquí e non ela é circunstancial. Podría ser tamén patriarcal, pero tamén penso que é circunstancial. Podría estar ela aquí. De feito, ela faino case todo mellor que a min. Están Sara e Maruxa presentes, que son a miña filla maior, Sara, e a miña filla pequena, Maruxa, que xa medraron e agora xa andan soas, entón isto un pouco xa non hai que facerlle. O que sexa será e punto, é benvido. Que tempo teñen? Teñen 15 e 12 anos. Teño que facer unha referencia a antecedentes necesarios biográficos meus. Empezo por aí, non? Por Paula e por min. Cada un co seu estilo, a súa bagaxe, a súa experiencia. Ela guitiricense, neofalante a partir do instituto, máis cun contacto permanente co galego a nivel familiar e comunitario, acabou cun compromiso claro desde aquela coa lingua. Eu, galego falante desde cativo, con episodios de diglosia mal levada, que acabaron decantando a determinación cara a miña lingua, mesmo pagando os custes de alcumes ridiculizantes e mesmo deixándome o físico con algún matón de barrio no instituto. E é que resulta moi difícil abstraerse da biografía persoal dun para que esta non faga parte da diagnose necesaria de cara a trazar unha estrategia, un plan, cando se decide en parella ter fillas ou fillos nun país como Galiza, criándonos nunha lingua como o galego. Non podo máis que verme reflexado, a min e a tantos e tantas, tamén as miñas fillas, nas conclusións da tese de Miguel, que tiven o gusto de ler, sobre todo nas súas
Até Santeira. Non, sobre todo, iba a rematar nas súas conclusións, interesoume toda o que é a parte bueno, da exposición do traballo científico, pero tamén bueno, bueno, foi moi agradable ler as conclusións e terei que mercar o libro, que non sabía da súa existencia, pero non reparara no contido. Sempre tivemos claro, Paula e mais eu, que queríamos ter fillas, ademais, e así foi, coincidiu, bueno, se fosen fillos, pois serían fillos, ou un fillo e unha filla, pero bueno, queríamos que vivisen conscientes da riqueza que representa a singularidade de Galiza nun mundo cada vez máis homoxeneizado por intereses dos donos do mercado, que puidesen atopar tamén na nosa lingua, a parte no país, non? E nas súas manifestacións, o arraigo que tanto axuda a desenvolverse tendo un lugar no mundo. Nunca nos pareceu doado este aspecto da crianza, mas tiñamos claro que igual que nos esforzaríamos porque non lles faltase de nada en termos de supervivencia e benestar, tamén faríamos o posible porque non tivesen que renunciar á súa lingua, como expresión máxima do seu pobo. Até aquí todo ben, mesmo soa épico, pero enseguida hai que arremangarse. Con Paula, outro día, tentaba rememorar todos aqueles momentos, situacións, problemas que fomos atallando, mellor ou peor, pero cando menos conscientemente. Falando, acordando as cousas, admitindo erros e aprendendo deles. Podo dicir que hoxe sei máis do que sabíamos e que foi e é moi importante ese diálogo permanente. Tamén necesito centrar a partir de agora algúns datos biográficos máis, non? Creo que é importante facer esta referencia a estes datos biográficos porque non todo o mundo partimos das mesmas condicións, das mesmas circunstancias, dos mesmos contextos. Teño que decir que axuda que os dous sexamos monolingües en galego. Non penso que iso o faga todo, tamén o digo, pero desde logo axuda. Partíamos de dúas contornas familiares tamén comprometidas co galego e unha parte do noso círculo de amizades tamén, mais non toda, ollo, non toda. Os dous tiñamos unha certa formación académica e ideolóxica e unha experiencia laboral vinculada á defensa do país e, polo tanto, á lingua, e mesmo con un compromiso maior do que poidamos ter hoxe. As nosas fillas naceron nunha cidade, Santiago, cun certo grao de sensibilidade cara ao galego e, sobre todo, cunha oferta non formal onde o galego ten certa presenza. Ben, aclarado isto, quería comentar a importancia de que todo o mundo ten claro aquí que o caso galego é o caso dun conflito sociolingüístico, non? Neste conflito sociolingüístico abondouse na primeira intervención, todas temos claro que a vía da competencia lingüística, é dicir, da adquisición da lingua por parte dos nenos e das nenas, é fundamental no coñecemento, na extensión dunha lingua, na práctica dunha lingua. Do mesmo xeito, eu tamén considero que, e isto xa é colleita miña, a risco de, bueno, de ser un pouco aventurado, considero que tamén é necesario, aparte de adquirir unha competencia lingüística, adquirir unha competencia social no uso da lingua. E isto é complexo. Penso que cando pensamos en educar as crianzas, pensámolo pois con uns principios, con as ideas, sen caer tampouco no androcentrismo que se comentou antes, non? Si que nesa liña penso que fomentar nelas a empatía, a asertividade, a autoestima, a independencia é algo fundamental. É algo fundamental e é o tamén no aspecto tamén da competencia social no uso da lingua.
sabendo que todas temos circunstancias diversas, eu aventureime, creo que me vou así, que nos vamos un pouco a solapar coa primeira intervención, aventureime así un pouco a modo de brincadeira, a elaborar unha especie de guía para pais e nais en conflito sociolingüístico e xogar un pouco a ser pais e nais subversivas, non? Chameille Manual de Guerrilla Familiar para a Crianza en Galego. Intervención no micro, meso e macrosistema. Un pouco por onde cousas, 10 puntiños, como un decálogo máis ou menos, e puxen antes do nacemento, por exemplo, coa escolla do nome, e aproveitar para falar da importancia non entre a parella, sino sociabilizalo, non? Da importancia de escoller un nome en galego ou cunha tradición galega ou con referencias ás motivacións para a escolla que teñan que ver con algo, non? Pois as cancións, a literatura oral, a recuperación dun hipocorístico propio, un nome histórico, algo referido á microtoponimia do país. Este tipo de cuestións son moi importantes, non? En relación co antes do nacemento, é moi importante xa empezar a falar coa rede máis próxima, non? Co micro, creando un espazo, un ambiente de apego á lingua. É fundamental crear ese espazo de apego á lingua inicial, pois preparar a parentes, familiares próximos e non tan próximos, amizades, da necesidade de criar un ambiente galegofalante, convidar aos que biográficamente lles custa, mais non son galegófobos, que desenferruxen ese galego tan lindo que levan dentro, ou que o practiquen con elas, que a crianza non os vai mirar mal nin xulgar e que eles están facendo que perviva nela. Aproveitar de paso para afagarlles o xesto, para animalos, estender esta idea a toda parte, non? Creo que isto é fundamental. Falarei despois un pouco en paralelo, porque a nosa experiencia é que tanto Sara como Maruxa asistiron á escola infantil 03 pública de Vite, en Santiago, educación formal 03. Bueno, temos que dicir que me sinto moi identificado co que se comentaba, porque desde as primeiras xuntanzas nos incidimos coa dirección e co equipo educativa na importancia de que non só lle falasen a nena en galego, senón tamén a todo o grupo, que canto máis maiores fosen e canto máis maiores ian avanzando, primeiro no grupo de 1 ano, no de 2, no de 3, que 0, 1, 2, que fosen cada vez máis empregando o galego, que empregasen recursos expresivos como contos, cancións, xogos, comunicacións decorativas, etc., para que esa extensión do micro se fose ampliando. Fomos moi pesados, eu creo que fomos pesados, significaste porque entendes que estás en unha situación de conflicto e tes diferentes maneiras de afrontar o conflicto. Poderémolo comentar despois, o que di a conflictoloxía a respeito das formas de afrontamento do conflicto, non? Comezaron as 2 aos 8 meses e podemos dicir que se sobrevive nesta etapa. Iso sí, como esquecer aquela vez que Paula deixara a Sara na escola despois da súa primeira nevada. Entrara na escola falando de neve, de folerpa, ás 5 horas xa non la devolveran, nova do trinque, la nieve xa caía en copos. Por non falar do recibimento do educador a Maruxa, o luns seguinte a España gañase a Eurocopa coa camisola da selección española e a cara pintada de rojo gualda. Son detalles que nos chegan, non? Sobre todo cando estás intentando seguir unha determinada liña. Vale, falemos da educación non formal e informal, aquela que se pode
ou que se pode atopar pois, no contexto onde se vive, tamén nos medios de comunicación, nas redes, na televisión, etc. Pois ben, para sobrevivir a esa etapa de educación non formal, educación formal, pois en paralelo tiñamos que levar un plan paralelo. Así que se a escola infantil vai facer a función de educación formal, non menos importante vai ser a educación non formal e informal, da que fala a propia UNESCO, co que debemos ofrecer na casa algo máis. Así que nesta etapa, xa desde antes do nacemento, irse facendo a través de familiares, amizades, grupos de nais, pais, cun bo fondo de libro, contos, CDs daquela, arquivos de música, agora playlists, audiocontos, audiovisuais, series de animación. E isto último, canto máis anos poidamos evitar exposición ás pantallas, mellor, non? A OMS recomenda como mínimo hasta os 2 anos que non haxa exposición de pantallas. Aí fixémolo ben con Sara, ou fixémolo, penso que mellor con Sara, pero claro, cando chegou Maruxa, Sara xa tiña 3 anos. Entón foi máis complicado apartarlle as pantallas a Maruxa durante esos 2 primeiros anos, mas, bueno, fixemos o que poidemos. O que sí que lembro é que fixemos de ávidos censores a ese respecto, e sempre intentamos que toda a produción que elas podían ver, e xa non só este tipo de cuestións, senón obras de teatro, monicreques, espectáculos, concertos que fosen en lingua galega. É dicir, non pensábamos que estivésemos privándos de bens culturais, de que no futuro puidesen coñecer outro tipo de manifestacións en lingua castelá ou en outras linguas. Bueno, teño que dicir que o portugués tamén era unha referencia para nós, porque pensábamos que todo o que puidésemos, o input que se falaba, non? Todo o que puidésemos engadir, pois ia sumar, non? A educación non formal, non? A educación formal, non? Prosigue nos 3-6 anos, xa entran na escola. Se sobrevivimos a anterior etapa, podemos enfrontar esta nova non sen menos temores e alertas, mas si coa demostración palmaria de que as nosas fillas son competentes na súa lingua e non queremos deixar que perdan esa competencia, non? Fomos moi insistentes con esa cuestión, pedimos compromiso por parte do docente e da docente, sempre buscamos nele e nela un aliado, sempre lle intentamos facer ver a oportunidade que ten entre mans con cativos e cativas galegofalantes, precisamente para educar aos que non van a escoitar o galego ou non o escoitan na casa. Sempre lle transmitimos tanto a él como a elas que o galego é un legado, é un tesouro, como algo que teñen que transmitir elas tamén, para que non se perda, sabendo que tampouco lle podemos depositar a elas a responsabilidade de educar aos demais nenos e nenas, non? Pero sí que entendan que teñen moita importancia, que son importantes elas por ese feito. En paralelo, seguimos só literatura en galego, escrita en castelán, sobre todo cando xa empeza a lectoescritura, traducila oralmente. Só música en galego, só teatro, só cinema en galego, só televisión en galego, xogos en galego. Parecerei un talibán, sei, no? Pero eu non me vexo así. Aprender ditos, refráns, xogos para xogar no parque coas primeiras amizades. Lembro moi importante facer momentos moi especiais coas primeiras amizades no parque de xogos, poñéndoas en corra a xogar o xogo da carresquiña, as abelliñas de San Miguel, cantar cancións como o caracoleiro, irlle poñendo nome a cuestións, elementos da natureza, e rescatando o galego, non? Ou ensinándolles que en galego tamén se pode decir dunha ou doutra maneira, creando ese vínculo coa lingua no cotiá, no xogo, que eu creo que é unha forma moi importante.
Vale, e chegamos á educación primaria, non? A partir dos 6 anos, idem. Mas esta vez xa pasamos a informar as nosas fillas das conversas que mantiñamos xa coas educadoras, é dicir, xa as facíamos partícipes deste feito. Ademais, comentábamos que debían buscar no propio docente, sobre todo aquel que era proclive ao galego, pois apoio a hora de falar con el en galego, na aula, sabendo que elas iban ter eses momentos, nos asumíamos que eso iba a ser así, eses momentos nos que por sociabilización co grupo se iban a pasar ao castelán, non? Nas actividades extraescolares, que é un pouco cando tamén empeza esta época, importante falar, seleccionar as actividades extraescolares. Neste caso, creo que se pode ser máis expeditivo, precisamente porque se paga, non? Entón, eu creo que aí sí que é importante, non? Ou esa relación está máis presente, máis directa. Educación secundaria. Bueno, isto xa entramos noutra etapa madurativa. É importante aquí ser modelo de conducta con respecto ao conflito e, como en outros momentos, buscar alianzas no profesorado e noutras nais e pais. E falar moito con elas. Relatar que polo que poden estar pasando eses episodios, tamén pasamos algúns, facelas partícipes, relatar experiencias propias de asedio, de ridiculización, aportar experiencias que sirvan de espello, que naturalizan a maneira de resolver o conflito e que coñezan que hai varias maneiras de afrontar o mesmo. En relación con isto, quero facer aquí unha puntualización. Non sei se me estou estendendo moito, non? Depois vai rápido, sí, vale. Bueno, pois isto deixo para despois o tema do conflito, porque é un pouco teorización barata. A cuestión, a ver se non perdín a folla. Sempre me esquezo numeralas. Vale. Bueno, tivemos un episodio xa este ano co tema de un mail que tivemos que mandar a varios pais reclamando que unha asignatura que estaba determinada que fose en galego se impartise oralmente en galego, non? A contestación da profesora e as súas reaccións foron tremendas, pero facer partícipes as nosas fillas deste, non levalo desde o punto de vista de unha cuestión de aquí están os pais reclamando, creo que é o momento, non? Por qué? Porque eu considero que axudar aos nosos fillos e as nosas fillas a trascender o problema do individual ao social é moi importante. En un momento en que están conformando xa na adolescencia, no instituto, a súa identidade, falábase antes das etapas evolutivas, creemos que é fundamental. Isto eu sempre reforzo con que hai estudos que xa demostran que a implicación social dos adolescentes obtén mellores resultados académicos, profesionais, tómanse mellores decisións na vida se estamos implicados socialmente. Creo que non hai maior implicación que defender a propia identidade e, desde logo, nos intentamos acompañar ese proceso da maneira máis respetuosa posible, tamén quero dicilo, non? Dentro das dificultades que iso plantexa. Ben, outro aspecto máis que creo que se tratou aquí, o macro, non? Bueno, a ver, a implicación na comunidade. Pensamos que implicarnos na etapa educativa, Paula estivo moitos anos na AMPA, no barrio, pois a asociación de veciños, se hai grupos de pais e nais, perfecto, participando en comunidade naquelo que se organice, o Antroido, o Samaín, o Magosto, o San Xoán, son aspectos que crean comunidade, que entroncan perfectamente ou acaídamente e de maneira espontánea con manifestacións propias e en galego que ten o pobo, e creemos que a festa e o galego deben de ir sempre unidos. Por último, e isto xa é así 4 apuntamentos, como sobrelevar os efectos da diglosia deles en nós. Ben, isto é un tema complexo. Como conciliar a idea de que eles están a sofrer unha agresión que lles fai sustituir a súa lingua por outra? Fuxir da sobreprotección
como tamén do desentendimento emocional. Acompañar neses momentos. Se o facemos ante problemas máis miúdos, como discusións entre amigas, por que non o vamos a facer aí? Como non vamos a estar aí, non? Por moito que pensemos que esas etapas polas que pasan son definitivas, temos que saber que non son así. Que nun primeiro momento o idioma do xogo simbólico a partir dos 3 anos ou antes é o que vai predominar nas relacións entre iguais, que debemos ofrecer outros modelos, buscar propiciar ambientes de relación con cativos galegofalantes, tentar evitar o illamento no social. Tamén que a partir dos 6-7 anos o importante é ser un máis do grupo e máis adiante, cando xa empecen a elaborar e resolver hipótesis, cun pensamento máis maduro empezarán a querer ser especiais, conformar o seu propio criterio e cosmovisión. Tomar postura sobre as cousas, e será con elas con quen teñan que resolver, con elas mesmas, con quen teñan que resolver as súas propias contradicións. O noso papel pasa por propiciar que medren cun vínculo de apego forte coa lingua galega e a través de experiencias positivas, a nivel cultural, musical, artístico, científico, medioambiental, buscar que vivencien o xogo a través del, nomear as cousas do cotiá, da natureza, facer comunidade. Quixera rematar cun extracto do poema do pedagogo italiano Lois Malagucci, impulsor das escolas Reggio Emilia, hoxe paradigma avanzado da educación infantil, titulado As 100 linguaxes do neno, vai a conto do androcentismo e da necesidade de poñer a mirada xa desde eles, non? Desde a infancia. É un extracto nada máis, pero creo que é o máis acaído, non? Para acabar dicindo, non? O neno, o neno ou a nena, non? A nena ten 100 linguas, 100 mans, 100 pensamentos, 100 maneiras de pensar, de xogar e de falar. 100, sempre 100. Maneiras de escoitar, de sorprenderse, de amar. 100 alegrías para cantar e entender, 100 mundos que descubrir, 100 mundos que inventar, 100 mundos que soñar. A nena ten 100 linguas e ademais 100, 100 e 100, pero roubanselle 99. É fundamental entender, como dicía Malagucci, as crianzas teñen 100 linguaxes e debemos potencialas todas. Se o galego anda polo medio delas, abrazando cada unha delas, será máis difícil extirparlles a fala. Gracias. Moi ben, Sergio, un par de cousiñas antes de comezar a miña intervención e antes de presentarme eu. Bueno, grazas a todo isto, a mesa, pola normalización, por ternos convidado para este acto, pero eu quería ao fío do que dixeches, queria facer un comentario e unha pregunta. O comentario é o seguinte: o momento de tensión emocional que viviches ti neste momento relatando o que foi todo o percorrido lingüístico, pois supoño que terías na mente certos episodios do percorrido lingüístico das túas fillas, é un momento emocional que non me resulta estrano. E non me resulta porque o teño vivido máis veces, tanto coas actitudes dos meus propios informantes, os que eu entrevistei, e que supoño que o problema que tiñan os meus informantes era, supoño non, estou prácticamente convencido de que era similar ao problema que podestes ter vos na vosa familia. Houve momentos que estiveron ao punto das vagoas, e outro, cando en atitude de certos pais dos meus informantes, que eran todos exalumnos dun centro educativo, que tiveron problemas relacionados coa utilización da lingua galega, e houve moitos dos pais e nais que, cando se enteraron e viron no libro escrito o que lles sucedera aos seus fillos, cando eu os vía pola rúa, tamén estiveron ao punto das vagoas. Entón, estamos diante dun problema que é un problema de envergadura. É dicir, non é un problema calquera. E é un problema que ten unhas implicacións emocionais para moitas persoas moi profundas. A situación de episodios que se poden estar dando, incluso de acoso por razón de lingua. Ti fixeches fincapé
na túa propia historia de acoso por razón de lingua. Unha das cousas que me está sorprendendo negativamente, máis profundamente, é o feito de que as persoas que veñan á presentación da miña tese, do meu libro, que se ocupa de todas estas cousas, o que me contan os pais que actualmente teñen 50, 60, 40 anos e o que me contan os fillos do que lles está sucedendo respecto da súa utilización da lingua galega é o mesmo. Non mudamos nada en 40 anos de presenza do galego no ensino. As actitudes que están soportando hoxe en día, e falo dos meus informantes, os meus informantes todos contanme cousas do ano 2005 para adiante, do que lle sucedeu a eles na súa escolaridade. E o que me están contando as diversas xeracións do que está sucedendo coa actitudes negativas pola utilización da lingua galega como normal, non pola utilización da lingua galega como esporádica, nin da utilización da lingua galega como simbólica ou como ritual, que eso está moi asumido. O Día das Letras Galegas, todos os falamos galego e todos os quedamos moi ben. O Día da Representación Teatral, exactamente igual. Os da clase de galego, tens que falar galego para aprobar, senón non aprobas, ou non deberías aprobar. Pero a utilización da lingua galega como normal, das situacións que se están dando, situacións que incluso chegan a ser consideradas dentro do ámbito do acoso escolar, estáme contando o mesmo os pais que os avós que os nenos, exactamente igual. E isto é realmente sorprendente, non? Realmente sorprendente e, en fin, e moi fastidiado, claro que sí. Bueno, sí, a pregunta, isto é comentario. A pregunta é a seguinte: falache nun momento determinado de que algo que sí que me enche de satisfacción e é que houbo quen lle escribira un correo electrónico a unha profesora porque estaba incumprindo o seu deber de falar en galego, de dar as clases en galego. Ben, o dos incumprimentos é a moeda de uso corrente, actualmente. E foino. Os meus informantes non fan máis que falar de incumprimentos no instituto onde eu traballaba, que os meus informantes eran do instituto onde eu traballaba. Eu sabía perfectamente que había departamentos enteiros que tiñan que dar a clase en galego, estaban facendo en castelán. Non falo dun profesor aillado, falo de departamentos enteiros. E iso é o máis corrente do mundo. A todas as investigacións que se están facendo actualmente, falo de lingua de Lidia Gómez, xa vos diré despois o título, non me importa, unha publicación da Real Academia Galega que utiliza o método cualitativo tamén como eu. Están falando e estáse poñendo de manifesto que o máis normal é queixámonos todos do decreto de plurilingüismo. O sea, consideramos escasísimo o decreto de plurilingüismo respecto ás horas que marca como de obrigado impartición en galego. Bueno, pois aínda son moitísimas, na realidade son moitísimas menos, porque o incumprimento é a moeda do uso corrente. A miña pregunta era a seguinte: falache dunha reacción terrible por parte da profesora, non sei se dixeches terrible ou horrible, non me acordo exactamente cal foi nefasta, vale, terrible, horrible, nefasta. Cal foi a reacción da profesora? O sea, sabía que non tiña razón e ainda así mantívose, ou como é a cousa? É bon darle voz a ela tamén. Sí, seguro que sí. Pode contalo ela. Conta, por favor, se queres. Comentamos, porque nós ao principio de curso estábamos sin libros de texto e ela daba clase en castelán. Sí. E cando chegaron os libros, houve unha, en plan, os libros estaban en galego, e houve unha palabra que se decía diferente. Entón, a raíz de aí, unha rapaza preguntoulle, pero ti non tes que dar a clase en galego? E a súa resposta foi, sí, pero eu sei de profesores de outras asignaturas que teñen que dar a clase en castelán que a dan en galego. Entón, para compensar... Sí, coñezo
Coñezo o argumento, sí, coñezo o argumento. Coñezo o argumento. No que a min me toca, que eu, no meu libro, na miña tese, describo o instituto no que traballei durante 20 e tantos anos. Si é certo que tamén había algún profesora neste caso, que tiña que dar a clase en castelán, a partir do decreto de plurilingüismo, todavía dando a súa clase en galego, non? Chega o decreto de plurilingüismo, a niña ten o que facer en castelán, non lle deu a gana. Pero non lle deu a gana públicamente, colleu, puxo na porta da súa aula, puxo a miña clase en galego, e daba clase en galego. Non tivo problema ningún, pero foi un desafío que fixo legal, e que o fixo ás claras, verdad? Arriscándose por militancia ao lado desa profesora. Si esa era unha a que incumpría nun determinado tal, había 10 ou 12 que incumprían no outro sentido, quer dicir que o outro era moito menos. E, por suposto, eles non puxeron na porta da súa aula a miña materia en castelán, aínda que teña que dala en galego. É unha cousa moito máis subrepticia, non? Moito máis tal. E eran moitos máis, evidentemente. Ben, ese era... Sí, bueno, tivo unha volta. Bueno, contestaste na clase, non? Sí. Tivemos un debate na clase por parte dos alumnos ali o profesor e despois os pais dunha amiga miña mandaron un correo á dirección e ao seguinte día que tivemos clase chegou falando en galego, deu a clase e despois, a metade da clase, repartimos un formulario a todos os alumnos e alumnas donde nos preguntaba cousas como con que lingua te sintes máis cómodo, con cal habituas falar. Iso é un estudo sociolingüístico, así a En que lingua, en que lingua e en que lingua queres que se che imparta a asignatura de biología. Permítesme unha pregunta. Preguntaba vos tamén a que hora queríades entrar no instituto? Ou se queríades ir os mércores queredes ir ao instituto? Foi terrible. Pois tamén o podía preguntar, non? Porque se trata de opinión mayoritaria. Pois eu en vez de ter unha semana de vacacións en Semana Santa, quero ter 3. Non? En fin, vale. Vale. Eu son Miguel Rodríguez Carnota, son mestre, non son profesor de instituto, non son profesor de secundaria, son profesor de primaria. O que pasa é que traballei durante 20 anos nun instituto de secundaria, por iso de que antes collían os que estábamos en segunda etapa de XB e nos metían en primeiro e segundo de ESO, entón din clase de inglés, non son profesor de galego, nin de historia, nin de nada de eso, son profesor de inglés durante 20 anos nun instituto. Sempre foi unha persoa moi preocupada polo asunto da lingua galega. As miñas clases nas miñas primeiros anos antes de entrar no instituto foron sempre en galego. Fui mestre de unitaria, traballei en preescolar na casa tamén e sempre en galego, non? Cando me mandan a un instituto dunha vila galega, eu sabía que os meus alumnos e alumnas iban falar en castelán, a mí non me importou. Eu seguín dando as miñas clases cando non falaba inglés, utilizaba o galego como lingua de referencia, non había problema ningún. E agora, según parece, temos que falar sobre como enfrontar os problemas, non? Primeiro teremos que definir cales son os problemas para saber enfrontalos, non? Entón, basicamente, o problema que vin no meu instituto é que aquelas alumnos e alumnas que entran moi pouquiños cada ano, moi poucos cada ano, pero aqueles alumnos e alumnas que entraban falando galego non eran capaz de resistir á escolaridade en ESO e en bacharelato falando galego. Foi unha cousa que me sorprendeu por dúas razóns. A ver, eu creo que isto é un pouco o que consideramos normal, non? Desgraciadamente é así o que está sucedendo. Temos, fixo antes Santi referencia ao mapa sociolingüístico escolar de Ames,
E é o que nos demostra isto, que os nenos van perder a escola, van perder o seu idioma galego. Os nenos galegofalantes van á escola a perder o seu idioma galego, sexa no instituto onde eu dei clases durante 20 anos, ou sexa no Concello de Ames, tal como demostra esta publicación, que é da Real Academia Galega, que non é dunha panda radicais, non? É do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. Non? E están nos dicindo como, aparte de dicir outras cousas moi graves, isto se viras con lupa, ves cousas aí que che dan para pensar moito. Por eso vos recomendo que se tedes a ben, podedes coller este baixase de internet, está na páxina da Real Academia Galega, e é un estudo, creo que moi significativo, non respecto a iso. Entón, o problema, cal é o problema? O problema é que, tal como eu observei no meu instituto, parece ser que é un problema generalizado, que os nenos e as nenas, os adolescentes galegofalantes, van ao instituto a perder a súa lingua como lingua de uso normal. Repito, temos o Día das Letras Galegas, temos a función teatral, temos un uso ritual do galego, que eso está aí, e está aí. Mais, para aquelas persoas, para aqueles alumnos e alumnas que utilizan o galego como lingua normal, igual que o alumno que está sentado o seu carón fala castelán, para eles é a lingua normal, pois estes non son capaces de aguantar o seu idioma durante a escolaridade. Isto é un problema que coñecemos, porque é pola nosa observación, e entón, cando eu me decidín a facer a tese doutoral, que isto foi nos últimos anos da miña carreira como profe, eu estou xubilado agora, vai facer 4 anos que estou xubilado, nos últimos anos decidíme a facer a miña tese doutoral sobre este tema. Que é o que lle sucede? De poñerme no punto de vista, na perspectiva daqueles rapaces e rapazas que non son capaces de aguantar o galego ao longo da súa escolaridade, que é o que lle sucede? É dicir, nós os mestres, os profes dos institutos, non sabemos todo o que pasa no instituto, nin moitísimo menos. Nin os directores tampouco. Mirade, eu durante 5 anos fui un director dese instituto. Tocoume, o sea, foi unha cousa de carambola, ou que sexa, tocoume ser director do instituto. Eu non controlo, ti non controlas, nin desde a dirección, nin desde ningún ámbito do instituto, absolutamente todo o que sucede entre o alumnado. Non o podes saber. E tampouco, para o tema que nos ocupa, que por que os rapaces e as rapazas perden o galego, tampouco controlas o que sucede fora do instituto. Suceden cousas importantes relacionadas co instituto, cos mesmos protagonistas que tes como alumnos no instituto, pero ti eso non o controlas, non? Entón, quixen profundizar no tema e poñerme na perspectiva deles, claro, é doado falar, non, claro, que o galego socialmente non está ben visto, vale, correcto, eso xa o sabemos, non? O galego é lingua B no noso propio país, hai moita parafernalia de que si tal, que si cual, pero sabemos que a nivel práctico, a nivel real, o galego é lingua B no noso propio país, non? Legalmente, incluso. A protección legal que ten o español non ten o galego, moito menos, non? Todos temos a obriga de saber o español, pero non temos a obriga de saber o galego. E moitas máis historias que pode haber legais por aí. Ben, o caso que eu quixeme poñer na pel dos meus informantes, dos meus alumnos, daqueles que eu vía que perdían a súa lingua, e preguntarlles por qué. Por que perdedes a lingua? Quen influiu en ti? Fixadevos, dentro do meu alumnado e dentro dos meus informantes, collín 10 informantes, exalumnos meus, para preguntarlles todo isto, collinos xa de maiores de idade, a partir dos 18 anos, xa non eran alumnos do instituto, pero eu quería que me contaran a súa biografía lingüística e quería que me contaran os seus padeceres lingüísticos dentro do instituto. Entón, para iso fixemos unha serie de entrevistas en profundidade, etc., que foron gravadas e tal, e a partir de aí empezamos a sacar datos, verdad?
Quero vos dicir que dos meus informantes había unha boa cantidade deles, probablemente a maioría dos meus 10 informantes, estes que estudei máis en profundidade, a maioría dos meus informantes eran familias, eran fillos e fillas de familias que falaban galego dun xeito superconsciente, incluso super ideoloxizado. Que non falaban galego desde unha mentalidade diglóxica, nin nada disto, sino que falaban galego dun xeito super convencido. Moitos deles, dos pais e nais, dos meus alumnos estudados, eran profesores de galego, eran persoas escritores, intelectuais recoñecidos, etc. Vale? É dicir, eran persoas das cales entendes que no seu medio familiar falar en galego é un aspecto tremendamente ben valorado. É dicir, que eles tiñan unha valoración enorme do que era falar en galego. Cando eles, pouco a pouco, entran no sistema escolar, van percorrendo pouco a pouco o sistema escolar, e van, ao longo do tempo, dándose conta de que aquel altísima valoración familiar que tiñan a respecto da lingua galega non era compartida, senón todo o contrario, polo sistema escolar en xeral e en particular polos seus pares, polos seus compañeiros e compañeiras, un ten que pensar que o golpe, o hostiazo, se me permitides a expresión, ten que ser moi grande. E efectivamente, foino. Tal como me relataron eles, o golpe que levaron de pasar dunha valoración enorme da lingua galega a un desprezo da lingua galega, que é o que se transmite moitas veces no grupo de pares, foi realmente unha situación traumática, só aminorada polo feito de que o golpe foi forte, pero durou moito tempo. Quero dicir que non foi un momento determinado que plas, senón que as cousas foronse sucedendo paulatinamente dun xeito que, digamos, que foi menos traumático, non foi un golpe seco, senón que foi unha situación mantida durante moito tempo. Entón, ese é o problema. Do problema ao cal lle temos, según parece, que buscar solucións e que enfrontar é ese, precisamente. É moi fastidiado meter o dedo nesta chaga, porque desde fora, pode pensar, ben, cal era a pregunta da tese, cal era a pregunta da investigación? Que é o que lle pasa aos críos? O sea, podemos falar de superestructuras e de, en fin, a nivel macro e tal, pero a nivel micro, que é o que lles pasa? Como saben eles? Como lles chega a eles o feito de que o galego é unha lingua discriminada? O galego é esa lingua que eles tanto valoran na familia. Como lles chega a eles o feito de que o galego é unha lingua discriminada, de que é unha lingua B, de que é unha lingua que non vale tanto como vale a outra? A través de quen? A resposta é o máis triste que nos podemos imaginar, a través dos propios compañeiros e compañeiras. Tamén a través de algún profesor. Pero, basicamente, as respostas dos pares foi que é a partir no seu proceso de socialización, que moi ben se describiu aquí, no proceso de socialización, hai certos momentos que son momentos de moitísimo perigo. E isto non só é o único que o di na tese, no libro. Isto tamén o di o mapa sociolingüístico de Ames, el de Lidia Gómez, co outro traballo e tal. Hai momentos que son de extremo perigo e un deses momentos que son de extremo perigo, que son o que eu observei e tal, é o paso de primaria a secundaria. Vale? Ese é un momento tremendo, onde mudan moitas cousas para os cativos, onde, por idade, a socialización empeza a ser diferente, os referentes empezan a ser diferentes, e ese é un paso moi fastidiado. Entón, primeira cousa, definimos o problema. O problema, centros de ensino, axentes de españolización efectiva. Por moito que nos doia, é así. Os nenos van á escola a perder o idioma que falan na casa.
Segunda característica do problema. O problema é máis grave e ten unhas implicacións psicolóxicas e unhas implicacións afectivas máis forte do que poidamos imaginar. Aquí estivemos ao borde das bágoas. Ao borde das bágoas, xa vos digo, estiveron moitos dos meus informantes, estiveron nais e pais dos meus informantes cando se enteraron do que lle sucedeu aos seus críos. Mudar de lingua doe. Non é, dicir, onte falaba galego, xe voume poñer a falar en castelán ou en calquera outra lingua, porque me están presionando para que iso sexa así. Eso non é un proceso limpo. Eso é un proceso que deixa unha marca moi profunda nas persoas. É unha marca moi dolorosa. E canto máis sexa a valoración que ti teñas da túa propia lingua, da túa propia cultura, máis che vai doer. Eso doe. Outra das cousas que eu fago na tese, no libro, é comparar este estigma de falar en galego. Falar en galego é un estigma asumido por todo o mundo como tal estigma. No ano 2013, Valentina Formoso escribiu un libro que para mí é unha referencia que se chama Do estigma á estima. Refírese á lingua galega, á utilización da lingua galega. Bases para un novo discurso lingüístico ou algo así. Pero o título é Do estigma á estima. É dicir, xa no propio libro de Valentina, que tamén é unha investigación cualitativa con alumnos e alumnas dunha zona determinada da provincia da Coruña, galegofalantes, xa no propio título do libro se manifesta que o galego, falar a lingua galega para un adolescente é un estigma. E non pasou nada. É dicir, non houve ninguén que lle dira a Valentina, estás loca. É dicir, como vai ser falar galego un estigma? Non, eu creo que é algo que temos todos asumido, desgraciadamente, que é un estigma social, igual que hai outros estigmas sociais. No meu instituto, por exemplo, o Departamento de Orientación traballaba moi ben con certos estigmas sociais. O asunto da orientación afectivo-sexual, super traballadísimo. Cuidadiño. Desde que actualmente un rapaz, un rapaza, ou que sexa, que teña esas características, vamos, está super apoiado, supoño que haberá moito camiño por percorrer, non? Pero sí é certo no que as institucións educativas, igual que se falamos de asuntos de xenofobia, de asuntos de machismo, de asuntos deste tipo. É dicir, son cousas que nos institutos a día de hoxe, polo que eu sei, pola miña, aí evolucionouse moitísimo neste tema. Con ese tipo de estigmas sociais. Non pode ser gay, ser lesbiana, como pode ser dunha raza diferente, ter a pel máis oscura, etc. Eso, en principio, son estigmas sociais, non? E a sociedade reacciona normalmente dun xeito negativo, dun xeito, tal, respecto a estes temas. E iso é vehiculizado tamén a través dos compañeiros e compañeiras, verdade? Entón, os centros educativos sí sirven para afrontar este tipo de estigmas. Que sucede co estigma da lingua? Está sucedendo exactamente igual e non hai esa sensibilidade. Non hai. E existen eses problemas. E existe ese problema de estigma, non? O problema do abandono da lingua galega por parte dos alumnos e alumnas galegofalantes nas súas manifestacións máis externas é coñecido polos profesionais que traballan no ensino. É coñecido. Eles veno perfectamente. Fulanito entrou falando galego e ao cabo de, digamos, como moito 2, 3 anos, e isto xa é como moito, deixa de falar galego, ponse a falar en castelán. Persoas que tiñan moi interiorizada e moi valorada a lingua galega. Ao final non resisten e acaban pasándose ao castelán. Isto é coñecido. Ti coméntalo e ves que nun claustro de 40 ou 50 persoas, pois o mellor hai 2 ou 3 que son sensibles ao tema. E o comentas con eles, sí que é barbaridade. Pero comentas con outros e dis, bueno, claro, iso é normal, bueno, claro, que os outros non lles gusta, bueno, claro, que queren ser como os outros, bueno, claro, que na familia siguen o falando, porque é igual, porque na familia siguen o falando. Bueno, claro. Estamos imposibilitando que a nosa lingua
se estea desenvolvendo como unha lingua normal. No, bueno, claro, que ya tienen clase de gallego, para que van a hablar gallego en el patio? Si ya fan a obra de teatro en galego, para que queres que... No, estou falando de utilización do idioma galego como lingua normal. Eso normalmente é coñecido, é coñecido polo Estado. Das implicacións máis profundas non, aí non se coñece. Nin nos eventos concretos, moitos deles relacionados dentro do ámbito do acoso escolar, eses non se coñecen. Ou non sei se que non se queren ver. Non vou dicir que... Vou ser xusto tamén, non? Eu estive durante moitos anos nese centro e eu non o coñecía. Vale? Eu coñecino o problema en toda a súa gravidade cando me puxen a facer a tese. Nos últimos anos de traballo nese centro. Con toda a súa gravidade, con todas as súas implicacións, ata que lles preguntas a eles e che contan a súa biografía lingüística, non eres demasiado consciente. Sabes que pasa algo, sabes que hai unha caixa negra aí, sabes que entran por un lado, salen polo outro, entran falando galego, salen falando castelán, pero é como unha caixa negra que ti non sabes o que sucede aí. Bueno, pois nesa caixa negra foi na que penetrei eu e realmente, sabes, os relatos eran ata certo punto esperados, o relato, pero non por eso menos dolorosos. E creo que son un pouco máis graves do esperado, sobre a reacción dos pares e do medio circundante respecto á utilización da lingua galega. Claro, os pobres dos outros non quero culpabilizar a ninguén. Eu como profesor, quero dicir, a ver, para dicirlo claramente, tanto quería os que falaban galego como os que falaban castelán, é dicir, é exactamente igual. Todos eran os meus alumnos e todos eran dignos do meu aprecio e da miña tal, non? E sei perfectamente que sucedían cousas destas, como suceden cousas ao mellor peores, pero tamén hai que ter en conta que moitas destas reaccións e que moitas destes ataques que se producen por razón lingüístico por parte dos pares non están máis que reproducindo o que hai fora da sociedade. Tampouco teñen eles moita culpa. É dicir, son meros reproductores, non? Do que sucede non imos culpabilizalos. Tampouco hasta o punto de decir, ui, que malos son, ui, que tal, ui, que cual. Ninguén nace aprendido. Ninguén nace aprendido. Tampouco eu falei galego atos 20 anos ou 20 tantos, quero dicir... Sabe Dios as que tería dito eu antes desa idade, dos que falaban galego. Entendes? O sea, que un neno da Coruña, como a min, que... En fin, non a cousa é así, non? Outra das cousas que sí que creo que debes saber como pais é que os problemas que poden estar sucedendo respecto á utilización da lingua galega como lingua normal son normalmente ocultados á familia por parte dos propios informantes. Eu teño informantes que de familia galego-falante que nun momento determinado mudan cara ao castelán e que me din nas entrevistas, creo que a miña nai tardaría en enterarse así como 2 anos de que eu mudei de lingua, porque eu non quería defraudala, non quería tal. Pois hai situacións de conflito, cando, por exemplo, a típica situación no que están presentes os pais e están presentes tamén os compañeiros, a nena cos pais fala en galego, cos compañeiros, cas compañeiras falan castelán. En que fala cando están os dous presentes? Nin queren manifestarse como galego-falantes diante das compañeiras, nin queren manifestarse como castelán-falantes diante da... Cada un ten a súa estrategia. Podíamos dicir a que tivo o meu fillo, pero bueno, eso xa... Eso xa tal. De tempo ímos mal, non? Claro. Vale. Vale, que me lanzo. Pois imos empezar a falar do que... Imos empezar a falar do que había que falar. Que era de como enfrontar o problema. No, pero aquí a ver, número 1, porque aquí é o gordo do asunto. Número 1, o problema que non se saca a luz non existe. Por eso, o feito de que vos sacaredes a luz o problema, e forades que a profesora, en un problema de incumprimento,
creo que é unha boa cousa. Sacar a luz o problema, primeiramente. Saber que existe, e ainda que sexa doloroso, sacar a luz. E despois, moi basicamente, organización dos pais. Sodes moitos no país. Sodes moitos máis dos que estades aquí. Sodes moitos no país. Galego-falantes conscientes no país e sodes moitos os que estades nesta situación. Entón, primeiramente, interlocución co profesorado, interlocución co centro, primeiramente. Deixalo claro e dicir, nós temos esta valoración, queremos que a nosa filla ou o noso fillo é galego-falante, queremos que siga sendo galego-falante. Pode ser que non vos fagan nin puñetero caso, como a señora que incumpría tal, ou pode ser que atopedes dentro dos vosos centros, no caso de que non nos mantedes a semente. Se os mantedes a semente xa non tedes problema. Pero no caso de que estedes no ensino público, interlocución. Interlocución e presenza. Digo pola miña experiencia, que foron 37 cursos escolares os que vivín como ensinante, ao sentimento xeralizado que hai respecto aos pais, e cando os pais se poñen un pouco tal, respétase. Respétase. Cuidadito. Aquí ninguén quere problemas, de acordo? Os profes, ainda que non sexan moi galeguistas, problemas non nos van a querer. E en canto vexan que poden ter, hai profes que estarían encantados. A mí, se no meu tempo de profesor me veñen os pais dicindo que queren máis galegos, o aplaudo está cas orellas, vamos. Eu e 3 ou 4 máis no instituto. Outros non. Pero incluso aqueles que non, cuidadito, están aí os pais. De acordo? E non queren problemas. Ollo os incumprimentos da legislación, xa falamos, é o máis habitual incumprir, pero sí, o que sí, para rematar xa, que tampouco creo que a cousa sexa tan difícil de expresar. A autoorganización dos pais. Tedes que organizar ben a nivel de centro dos pais que estedes máis concienciados respecto á utilización do galego. A nivel de centro hai diversas canles, incluso oficiais para participar. Falo do Consello Escolar, falo das AMPAs, etc. E o que sería moi desexable sería unha organización, comunicación dos pais e nais interesados en manter a lingua galega dos seus fillos xa a nivel nacional, a nivel galego. Aí non sei se a mesa podería servir de canle para facer isto, pero sí é certo que nós temos constancia de que hai lugares onde os pais, e isto non sae na prensa, pero é así, onde os pais están dirixindo os claustros de profesores para exixir máis galego para os seus fillos e para informar de que non queren que o galego dos seus fillos se perda nisto que actualmente esta xente de españolización que son os tal. Hai casos, despois contos, ou podemos poñer en contacto o que sexa, que sí se está traballando neste sentido. E é o único xeito, o sea, que os pais realmente tomedes consciencia e que saquedes a luz o problema, si o hai, porque un problema que non se saca a luz non existe. Básicamente, isto é o que tiña que dicir. Por fin,